O BNG da Pobra presenta unha moción ao próximo pleno na que solicita ao Goberno Municipal que exisa a empresa Urbaser o cumprimento do contrato asinado co Concello da Pobra do Caramiñal para a recollida de transporte dos residuos urbanos. O Bloque Nacionalista Galego da Pobra do Caramiñal pide ao Concello que exisa a empresa Urbaser concesionaria da recollida de liso e da limpeza das rúas que cumpra coas labores de limpeza de contedores e das rúas que se recollen no prego de condicións do contrato. Esta solicitude que os nacionalistas presentarán no Concello a través dunha moción prodúcese a raíz das queixas recollidas entre a veciñanza, dando conta dos malos olores que se están a producir en varias zonas do municipio, ao parecer pola falta de limpeza dos contedores. Repetidas veces, os veciños e veciñas puxaronse en contacto con nos, con Benegá, para dar conta dos malos olores que de moitos contedores eh, que están situados polo, polo Concello eh, salían. Non? Eh, repasando entón o contrato que o Concello ten coa empresa Urbaser, eh, dámonos conta de que eh, o, a empresa ten obligación de facer unha limpeza e desinfección dos contedores verdes cada 45 días. É evidente, eh, todos o podemos comprobar, que eso non se está cumplindo. A maiores, tamén, repasando o contrato coa empresa Urbaser, Eh, comprobamos que tamén eh, cando foi a concesión dese contrato a empresa Urbasel presentou unha serie de milloras a respecto dos plegos de condicións que foron determinantes para que nese momento fora esa empresa que se lle concedera o contrato de recollida de lixo. Dende o BNG apuntan que a empresa concesionaria da recollida do lixo debe limpar cada 45 días os contedores e debe facer un barrido mecánico das rúas 104 días o ano, o mesmo número de días que debe facer baldeado das rúas, requisitos que aparecen recollidos no prego de condicións e mesmo foron mellorados por parte da empresa, mellora que lle levou a facerse co contrato e que ao parecer non se estaría cumprindo. É claro que non só non se está cumplindo esa millora que presentou a empresa, senón que siquera se están cumplindo as condicións mínimas do prego de condicións, porque é evidente e todos os veciños e veciñas da Pobre do Carminal comprobamos que non se está facendo un barreido mecánico das rúas do casco urbano. A maiores tamén presentaba outra eh, millora eh, relativa ao baldeado tamén das da rúas, baldeado con auga, das da rúas do casco urbano. Tamén no, nos pregos de condicións ponía que cando menos unha vez o mes e tamén Urbaser ofertou a mesma, a mesma mellora que para o barrido mecánico. A empresa recibiu a concesión en 2002 e esta prolongarase ato 2027.